E como é unha tradición neste programa, gustaríanos escoitar un fragmento de Terra de Xurxo Mariño lido na voz do seu autor. Xurxo, este é un reto imprescindible para ser con éxito desta sección. É un reto, además, moi fermoso, ¿no? Que leo encantado. O fragmento que leo é este, cara ao final, en donde comento que, con diferenza, os principais regalos e recordos da viaxe son todos os momentos máxicos que vivimos. Momentos que só fican na memoria. Esa é precisamente a principal razón de escribir este libro, non perder esa memoria. Aí dentro, nalgún lugar das nosas conexións neuronais, está aquel caboverdiano chamado Luís, que nos preparou uns atunciños nunha praia deserta de areas negras. E a imaxe de decenas e decenas de persoas lavando roupa na desembocadura dun río en San Tomé, tinguindo de cor a praia. Esta a noite que miramos cara ao ceo no deserto do Kalahari e vimos por primeira vez as nubes de Magalláns. E aquel solpor no que se nos apareceu ao norte de Namibia, tamén por primeira vez, a figura inqueda e enérxica dun rinoceronte. E a madrugada en que, en Botswana, escoitamos leóns desde o interior da nosa casa de paredes de tea. É o momento en que sentimos o bramido das cataratas Victoria. Está tamén a mañá que saímos a pasear pola costa de Walker Bay cos cans Max e Mulan, lembrando a Nelson Mandela que acababa de morrer. É o día que camiñamos polo impoñente glaciar Perito Moreno. Ou aquela madrugada que vin amencer no canal Beagle xunto ao piloto do barco no que percorríamos a Terra do Fogo. Ou as noites que pasamos no Amazonas, rodeados de auga e lóstregos. Fica tamén en algún lugar da memoria o instante en que se nos apareceu con todo o seu esplendor a misteriosa cidade de Machu Picchu. E as primeiras horas que pasamos nas Illas Galápagos, sorprendidos por aquelas iguanas que nos miraban mentres comíamos, e os sustos que pasamos percorrendo aquela estrada rota do sur de Cuba, e os paseos polo bordo dese abismo que é o Gran Canón do Colorado. E, por suposto, nalgún recuncho do interior da miña cabeza está o cansazo e a emoción daquel día que vin fluir lava do volcán Kilauea. E tamén o momento en que me abrazou unha manta raia nas augas de Morea e o delicioso paseo polo val de Guaimangu. Ou o día que pasamos xunto á aborixa australiana Reichiwanga, ou a visita que fixemos ao mercado chinés de Singapur. E tamén o mergullo urbano entre as atarefadas rúas da zona bella de Hanoi. Ou o momento inusual en que estivemos ás soas ante 6.000 soldados de terracota en Xi'an. E os paseos con Soyula polos prados de Mongolia entre cabalos e penedos de granito, ou ese longo momento en que subimos a Rundetar de Copenhague, pensando que nos metéramos nun tubo sen fío, ou o instante no que o avión xirou con suavidade cara á esquerda, enfilando definitivamente a pista de aterraxe. Estes son os regalos que traemos da viaxe. Guau, que ben, fantástico. Un momento histórico, prácticamente un final tipo, non sei, Blade Runner casi. Chovendo a mazo. Pois sí, unha cousa así parecida. Visto arder naves máis allá de Orión.